Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos, espero que vaya todo ben a esta nova conversa, este programa en teoría 51, se non é 51 será 52 de O Radar, cuarta tempada, encarando xa o final deste novo ano de charlas con grupos e artistas de Galicia, pero tamén deixando espacio para algún proxecto emerxente de fora de Galicia que merece moito a pena e que a mí personalmente me flipan e quero falar con eles. Hoxe unha conversa que vamos a volver a gravar porque estamos grabando. Menos mal que levamos solo uns minutiños e petoume todo o ordenador, así que vamos a confiar que funcione. Mola porque isto é grabado e unha persona normal non diría que lle fallen as cousas, non? Gravaría e olvidaría, non obviaría o que pasou, pero a mí me gusta ser así, contar as cousas, total, o que pasa, que a xente sepa que hai desgracias que pasan aquí, porque se algunha marca me quere patrocinar para que eu poida pagar a un editor que me faga as cousas e evitarme estes problemas, eu estou encantado e así todo vai a ser mellor. Pero, sabedes cando vai a ser mellor? Agora, cando metamos en pantalla ao noso convidado, que ven el solo, pero vai a representar a tres máis, vai a representar unha banda de 4 personas, ele no el, eles son Ollo, Lóstrego, presentan disco, presentan proxecto, presentan concertiño que ven por aí tamén en camiño, presentan moitas cousas, o estar vendo xa en pantalla. Que tal? De novo, como estamos? Muy boas, ¿qué tal, Daniel? ¿Cómo andamos? Pues aquí andamos, listos, preparados, otra vez. Outra vez e vamos a empezar, mira, porque isto hai que pasalo e hai que deixalo aquí constancia. Estábamos falando, empezando, debe ser que debe ser unha maldición que me mandaches ti como baixista ou algo, estábamos aquí Exacto, falando exacto. dos baixistas, do meme dos baixistas e de repente isto petou, así que vamos a falar lóxicamente de Ollo Lóstrego, vamos a falar do traballo, vamos a falar de moitas máis cousas relacionadas co grupo ou non, pero, como dicíamos na anterior intento de grabación, hai algo que non podemos evitar. Hai algo que hai que falalo porque creo que inevitablemente iba a salir na conversa, que é a figura do Do baixista, baixista. que sempre, eso, decíamos antes, non? Que hai o meme, pero ti abrazache o meme, porque ti me Eu contabas antes abracei o meme, que ti pasaches de guitarra a... Dixes, yo me a voy al meme, baixista. metido de cabeza. Claro, claro, sí, sí. Estaba cómodo nese lugar, un pouco máis atrás, un pouco máis apartado, aí disfrutando do concerto, máis que intentando levar o papel de guitarrista, aí un pouco peito para diante e tal, e me atopei cómodo aí e me quedei. Entrei no Ollo Lóstrego xa como baixista. Pero pero vamos, é un meme, hai que aceptalo, pero bueno, sen baixista, as bandas levan baixista por algo, Uh-huh. entón É que, joder, isto é certo, non? Ti cando ves, e hai proxectos moi bons nos que únicamente hai batera e guitarra, non? Que solo ujú, hai dúas personas e funcionan. Tamén é certo que hai outros que coxean un pouquiño, pero sí que é verdad que sí, cando unha banda ten guitarra, ten baixo, ten a batera, ten todo ujú, completo, ostras, a realidade é que sona moitísimo mellor e sobre todo unha vez que te acostumbres a que está esa figura aí, se por algún casual porque no directo fallan todo ou por lo que sexa ou hai problemas no grupo e botan ao baixista e pasan a non existir un baixo, coño, sí que se nota a sí, se ausencia. nota. Sí, a ausencia e logo tamén cada baixista ten a súa personalidade. Hai grupos obviamente que por a súa propia personalidade teñen máis ou menos presencia, eso, grupos como ti dis que non levan baixista, como Bala, por exemplo, ou Niña Coyote e ta Chico Tornado, que non Tamén. levan baixista tamén. Sí que o son o traballan de outra maneira para engordar as guitarras, e que todo sone máis potente, pero eu co tempo e pasando a ser baixista, cada vez aprezo máis, a figura de baixista, porque é un lugar, estás entre a rítmica e a melodía, tes que estás xogando todo o rato nun lugar entre 2 augas. Tes que manter o tempo e manter o compás e unirte á batería para facer unha base sólida, pero tamén tes que atopar un espacio para aportar melódicamente e armónicamente o resto da banda e crear un pouco de cor. Pero sí que é verdade non que un pouco que dicías ti tamén que a figura do baixista tamén é máis apta quizáis para a mellor se hai alguén un pouco máis tímido que igual non lle gusta tanto estar en riba dun escenario que os focos estén en Tamén. el, sí que un pouco isto xa fora do meme, non? Sí que é verdade que un pouco esa figura é un pouco máis fácil para estar en riba sin notar a presión de que a xente Pode te ser, pode estar mirando. pode ser. Os guitarristas,
me sigo considerando guitarrista, ainda que toque moi pouco agora, sempre tendemos a buscar un pouco o riff que chame a atención, o solo de guitarra que digas, ¡guau! ¡Qué guapo! Pero no baixo tes que, eso, como traballas entre dúas posicións, tes que saber ben o teu lugar, intentar adaptarte, eso, según que banda, pois aportar máis, aportar menos, eso, E xogar aí. E se agora volvésemos ao pasado no momento no que ti empezas a unirte á guitarra, empezas a ser un ca guitarra, esas primeiras veces que tocas unha, se agora tivese que tomar a decisión sabendo como é ser baixista, volverías a decidir ser guitarra de primeira sen dubidalo? Sí, sí, porque foi os 14 anos foron guitarra, foron Limp Bizkit, foron Machine Head, foron, eu que sei, Slipknot, moita guitarra, máis que baixo. Toda esa música, esa base musical ven da guitarra, máis que do baixo. Alice in Chains, System of a Down, non son grupos nos que predominase un baixo potente, eran as guitarras. Toda esa música, ese base ven de aí, da guitarra. Sabes que esta declaración pode ser moi mal vista pola Asociación de Baixistas, eh? Bueno, o que hai. O que hai. Asumes o problema, non? Asumes a Esa, polémica. claro, claro. Exacto, exacto. Non teño Twitter, así que estou tranquilo. Pois mira, vamos a deixar a polémica aí que quede, non vamos a xustificar nada máis, que quede o dito, que quede aí e vamos a falar Exacto. do importante, non? Porque é certo, estás ti Da aquí, banda. que eres ti, e lóxicamente, pois, home, vas a dar ou podes dar opinións túas ou falar un pouco de ti, porque ao final é eso o que está aquí, pero bueno, falábamos off the record, non fora da grabación, que o resto da banda non pode estar por circunstancias, porque polo que sexa, ollo lostro non vos dá para vivir solo da música, desas cousas Claramente. que unha putada, non? Entón, pois tedes a vosa familia, os vosos traballos e as vosas circunstancias, entón, estás ti aquí a presentar a banda e como ti eres dos orixinais, non? Dos 4, eres dos 3 Sí. que empezaches a banda. Contanos isto, últimamente estou repetindo moito esta justificación. É unha pregunta que odio facela, pero que non sei por que me encanta facervola agora. Que é, Bueno. fálame de quenes sodes, ollo lóstrego. Contame un pouquiño. É unha mierda de pregunta, é unha mierda. Bueno, depende de como plantexes. Realmente somos 4 amigos. É así, somos 4 amigos que estamos facendo a música que nos gusta. A música que nos pensamos que non atopamos en ningunha parte ou unha música que sae das nosas inquedanzas. Pero como banda, quen somos? Pois o mesmo, pois unha sucesión de casualidades nos leva a coincidir a 3 persoas, que somos Simón Marcos e máis eu, que arrancamos esta banda no 2019. Viñamos dun proxecto Stoner, que no que estaban antes Marcos e Simón, no que eu entrei como baixista. Nun momento tiñamos un cantante no que se foi traballar fora, nun momento entrou na banda, quedamos sen cantante, entón decidimos levar as riendas da voz Marcos e máis eu. Pois por un pouco seguir coa banda, co proxecto igual, pero en formato trío, power trío, potente, stoner, e nos quedamos un pouco aí un par de anos. Pero, claro, cando empezamos a compoñer como trío, con un membro diferente tamén, que era eu, xurden ideas novas. As influencias que tiñas fai 10 anos musicais agora non son as mesmas, entón pasamos do stoner a fixarnos en bandas como Crow, por exemplo. Entón empezas a plantexar se o que era Atlantic Valley, que era un grupo stoner, se corresponde co nome, se igual a identidade xa non é a mesma. Entón cambiamos de nome e nos reconvertimos en Ollo Lóstrego como coa mesma formación, pero con outros temas diferentes e outra visión da música diferente. Que eso, evoluciona co tempo. Igual que o Ollo Lóstrego de 2019 non é o mesmo que o que o que saeu fai uns días no disco novo, pois imos evolucionando co tempo, imos encaixando ideas novas, imos tendo relacións novas, imos movéndonos socialmente e musicalmente. É un pouco Eh, o bonito, non? Que a min sempre me gusta
moitas veces para as bandas é difícil decidir, non? Cambiar sonido ou evolucionar ou facer algo que se alonxe un pouquiño do anterior. Fai dúas conversas con Mondra que viña por aquí e, lóxicamente, non é Sí. o mismo que facedes vos, pero o seu No, primeiro no. disco era moi electrónico, este novo disco que sacou é moito máis purista, moito máis natural, non ten esa parte tan producida, senón que incluso a grabación foi todo, os instrumentos todos grabados 1000 veces, sen usar nada prefabricado, nin nada desto, e el dicía tamén un pouco que era polo mesmo que estás a contar ti agora, non é? Porque notas que queres facer outra cousa, tes outras influencias, tes a necesidade de cambiar, e a mí me flipa cando o facedes, porque sí que é verdade que cando xa tes unha serie de fans, sexan moitos ou sexan poucos, pero xa tes un sitio no que estás cómodo, dar este salto e dicir, ostras, o primeiro que fixeste xa de cambiar de nome, que, vale, aí cambias de nome porque xa é completamente distinto, igual non ten sentido xa seguir Claro. baixo ese nome, pero e agora, con esta evolución que comentas tamén, xa con esta formación e con nesta nova etapa, que claro, ao final é, ostras, o faz porque o que diste, escoitas nova música, te xuntas con outra xente, falas con outros grupos da escena, Claro. notas que queres facer outra cousa e hai que facelo sen importar o que poida pensar a xente, non? Claro, que eu creo que aí teño conversas con amigos sobre o tema, me refiro. Me flipa o Science de Incubus. O Science de Incubus é un disco que definiu a miña adolescencia, increíble, eses rapaces de 20 anos grabando un disco increíble, o mires por onde mires, pero non sei se quero outro Science de Incubus. Me gusta tamén o Morning View de Incubus, me gusta tamén o que bueno, a súa segunda etapa un pouco máis indie, máis probando cousas. As bandas cambian, porque as persoas cambian e as influencias cambian e facer todo o rato o mesmo non sei ata que punto aporta. A min persoalmente, igual Sí. a xente que escoita, No, sí, e a mellor te apetece seguir facendo o mesmo porque queres seguir facendo o mesmo. Por claro. exemplo, Sí, sí. Estopa, que son os chupito pa xente que siga as miñas conversas sempre, que cada vez que digo Estopa, que son a miña banda favorita, hai que tomarse un chupito, pero Estopa fan prácticamente o mismo en cada disco meten dúas cancións un pouco máis experimentais, un pouco o que lles apetece, por exemplo, no último meteron aí os mariachis e demais, Sí, pero eles din que se sienten cómodos facendo o mismo, non? Se te sientes cómodo, está guai, pero se o faz por obligación claro, do mercado, claro. porque non, é que vou perder fans. Puf, Claro, ostras. aí está o produto, se ti eres un produto, a tua música é un producto, que entendo que según que niveis é así, non o son non. Senón non faríamos o que facemos, pero me refiro, se ti o que buscas é chegar á maior cantidad de xente posible, abrir mercado, tes que adaptarte ás normas dese mercado. Entón, outra cosa é que ti tamén como autor, como artista, podes definir a túa visión da música. Haberá xente que te siga e xente que non. E logo, según de que nicho ou que estilo toques, menos xente te vai seguir, non? Pero a decisión é do artista de que fago. Me suavizo ou limo as perezas para intentar chegar a máis xente ou me manteño no meu estilo. Pois, calquera das cousas pode saír ben ou mal, Claro, pero bueno, é é que esa é cuestión de outra. Non hai unha fórmula exacta, que moitas veces se parece como que hai que non facer isto porque o que lle funciona tal, porque o que funciona no Ujú, mercado, porque o tal, e non ten que ver que a ti te vai a funcionar ou non. E aparte, tamén outra cousa, o bo que tedes vos, o 90% de xente que vides por aquí, que sodes autogestionados, sodes proxectos ujú, que estades comezando ou levades uns aniños, pero bueno, estades a un nivel intermedio, non estades ujú. por desgracia, lógicamente, pero estás a un nivel de ter aí unha base de millóns de fans, de encher recintos, o bo que tedes dentro da desgracia, que é todo o que supón ser autogestionado e todo o que supón ter que facer todo, é Claro, a libertad de non depender de de poder que facer. nadie ninguna discográfica vos diga nada, ningún manager vos diga nada, que facemos todo o que queremos porque queremos, e a vivir e a disfrutar e, como dicías antes, a ser amigos facendo o que lles gusta. Exactamente. Desta conversa na grabación deste último disco, da Inevitable Queda dos Imperios, ativemos algún momento con algún técnico de son sobre é un disco no que hai a maioría das cancións, todas as cancións prácticamente duran máis de 6 minutos, 7 minutos.
hai moito de rock progresivo, hai de post-rock, hai de metal, toqueciños, pero non moito. Pero un técnico me decía que tiña que xustificarlle un pouco por que as cancións duraban 7 minutos ou 6 e pico. O sea, incluso mirando eu como compositor ou como un pouco dende cando traballas o disco xusto antes de empezar a gravar, que intentas pulir esas aristas que ti lle ves, como a música me leva aí. Pode non estar xustificado de todo, pode ser, que igual ten máis sentido quitar esta parte instrumental, sí, pode ser, pero non surte así. Entón, todo produto, toda cousa que fas artística dende o punto de vista de según dende que o punto de vista mires, se pode cambiar, tocar, pulir, para adaptarse a diferentes cousas. Claro, e ao mellor falamos dentro de 2 anos ou 5 anos outra vez con un novo lanzamento e renegades deste disco pola duración dos temas. Pode pasar, ou ao contrario, Total. ou incluso falamos dentro de 10 anos e a industria de repente volve a querer temas de 6 minutos e o voso estilo que facedes vos é o que está en todos os festivales, en todos os lados, porque ao final volvemos ao mismo. A vos quixeches facelo? Sí, Ujú. xa está, o sea, Claro, lógicamente pode ser que, oye, o Inte diga, joder, que coñazo de tantos que denso. minutos, non son capaz de escoitalo, pois Sí, pode sí. ser, oye, eso é certo, e vai haber xente segurísimo que diga, joder, Sí, sí, é un debate que incluso nós mesmos temos, me refiro. O single que presentamos o día 9, que se chama O Caso, é o máis corto do disco. Son 5 minutos e medio. Orixinalmente non era ese o single. Orixinalmente o single é a canción que abre o disco, 1200. É unha canción máis cañeira, creo que define mellor o disco, porque te leva por paisaxes, por máis paisaxes e máis texturas, que se corresponde máis co xeral do disco, pero esa discusión a tuvemos nós, en plan, 7 minutos nun single a un ointe, lle estás pedindo demasiado, incluso para alguén que xa te coñece e sabe o que fas. É moito tempo de atención. Entón, bueno, o single que publicamos nos gusta como single porque ten un estribillo moi cantable, unha canción máis concreta, e vai moito co tema do disco. E ao final tivemos ese debate e decimos, bueno, pois vamos á opción máis sinxela para o público, para que a xente nos escoite e nos coñeza. pero mira, Sobre todo pensando na xente que queres a que queres chegar nova. o sea, a que non te coñece, a que sexa esa a carta de Claro. presentación. É un pouco o cebo. Logo xa chega o tema de 7 minutos, cañeiro, Pero, pero con mira, sin atmósfera. embargo, ti dices que non tes Twitter, entón igual desto, e aparte por estilo, pois igual non te enteraches, hai un grupo, as de Bogotá, Sí, que son dos que sí, están moi presentes en todos os lados, sí. que sacaron fai pouco un tema de 6 minutos e pico. Non sabía. Sacaron un tema así, creo, son 6 minutos ou 6 minutos e algo, Ujú. longo, é moi longo, a mí me flipa. Había xerouse un debate de por que o sacaban tan longo e moita xente dicía que guai, canciones tan largas que facían falta e é como, Bueno. non te esperas porque todas as cancións do grupo son máis cortas, o seu estilo agora a maioría de grupos tiran por cancións cortas como a maioría da industria xeral e sin embargo sacaron Sí, ese claro. tema e se apetecía e moita xente reaccionou moi ben e en directo é un pepinazo ese tema Sí, non sí. se fai para nada largo co cal ao final eu teño a sensación de que ao público, incluso a xente que estamos metidos na música de alguma maneira, te acostumbras a que todo teña que ser corto, porque tamén vives na época de TikTok, de Instagram, de todo Claro. contido moi rápido, pero a realidade eu creo que se algo está ben feito, vai Entra. entrar. O sea, se está ben feito e te Logo, gusta o estilo, vai entrar. Non hai máis. claro, logo tamén depende do tipo de escoita, eu que sei. A min, por exemplo, me gusta moito Steven Wilson e creo que salvando moitísimas distancias, hai pequenas influencias, moi pequenas, na nosa música. Pero é unha música que para min necesito escoitar sentado no sofá tranquilo. Son cancións, de feito o último disco son 2 cancións de 20 minutos cada unha. Necesito estar na casa tranquilo escoitando, non podo escoitalo no traballo. Se non podes estar no coche ou por aí, Claro, non te sirve.
Claro, eu todavía non o escoitei porque aínda non atopei o momento de sentarme a escoitalo. Hai cancións e música que require máis do 20 e música que menos. Depende do teu oído e do teu costume, estarás máis adaptado a recoñecer según que cousas, pero bueno, cada un ten que decidir, tomar decisións con respecto á súa música. E incluso hai música que isto, eu cada vez tamén estou máis convencido desto, hai música que se fai, se publica, se pon en redes sociais, xa, en plataformas digitais, se pon en todos lados, pero que é para directo. Que dicir, Sí, que hai grupos ou hai cancións ou hai artistas que a min a moita xente, eu non son capaz moitos deles de escoitalos, teño dito aquí, teño posto algún que outro exemplo, eu non son capaz de escoitalos aquí na miña casa, o sea, non teño a capacidade, o que dicías ti, non encontro ningunha situación para estar escoitando eso e sentir que estou disfrutando. Sin embargo, me pasou con varios artistas de poder ir a velos porque están nun festival ou demais e dicir, se me hai un solape estos solapes que hai en festivales, vou a ver a este que non son capaz de escoitar na casa porque en directo o disfruto máis. sí, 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 sí. Cada música, cada grupo, cada música ten o seu momento, me refiro. Eu fai 2 anos consegui ver un dos meus grupos fetiche da adolescencia que era Limp Bizkit. Tocaron en Vilar de Mouros. Non escoito Limp Bizkit dende fai anos, máis que algún tema así por, mira, te lembras de fai Sí, 20 anos, que guapo, Break Stuff de Limp Bizkit, guau, que guapo. Pero non escoito Limp Bizkit, pero un colega que nos coñecemos de feito falando de Limp Bizkit nun botellón en Bayona, invitoume a ir, foi como, paseino como un enano, volvín ter 14 anos botando como un tolo, pero non escoito Limp Bizkit na casa. Pero vin un concerto deles e vamos, estaba e o ali gozaches. eufórico, eufórico, vamos, como nunca. Pero eso, cada música ten o seu momento, non, eso, non é o mesmo estar tomando unhas cervexas, escoitar un bolo de jazz, que ir a escoitar, eu que sei, Fillas de Casandra, Tanxugueiras, ou ver a Machine Head, ou ver a Mano de Piedra. Cada música ten tamén o seu momento. Entón, hai que buscalo. Mira, falemos de momentos, porque, como dicimos, estáis presentando a Inevitable Queda dos Imperios, este é o vosso primeiro traballo largo, non? Despois Ujú. de un par de EPs. E eu quero preguntarte, porque máis alá desta nova incorporación que tiveche no 2023, esta incorporación de Adrián, pode ser? Adri, sí. Foi de Adri? Ben, sen mirar a chuleta, sen mirar a chuleta, Está ben, está ben, está ben. lembreime do nome, porque eu por nome son horrible, a Non te verdade, son preocupes. horrible. Pero ti como ves, máis alá do que falamos de sonido, de hora querer facer unha cousa ou a outra ou demais, pero como ves a evolución do grupo dende ese primeiro EP, dende esos primeiros concertos, dende esas primeiras veces, ata agora que tedes novo disco e xeides empezar a presentalo? Creo que no 2019, como viñamos de un proxecto de Stoner, o primeiro EP, que aparte o gravamos coa banda recén empezada, foi un intento de ter algo que ensinar, foron as 3 primeiras cancións, prácticamente. Se notaba a influencia máis do Stoner. Eran máis directos, un pouco máis tralleiros, cancións máis cortas tamén. Logo tamén, Marcos e máis eu estamos nun proceso de adaptarnos a cantar, a compoñer letras, que é un proceso que aínda me pelexo moito con el, eu, por exemplo. E o primeiro EP foi un pouco eso, tantear, o sea, un pouco a cosa máis directa, máis natural. Logo, no segundo, intentamos probar cousas, o sea, traballar con máis armonías vocais, máis espacio, máis efectos no baixo, intentamos crear texturas, pero sen cambiar o formato de trío. E pasado ese EP, Habitat, pois nunha conversa falamos de a posibilidade de ter un teclista, de eso, meter fondos, crear un pouco de atmósfera, e apareceu Adri, e, bueno, este traballo creo que mm, é máis complexo, pero creo que é máis complexo no sentido de que aprendimos moito no traballo dos outros 2 EPs de que nos gusta e que queremos facer, pero, por exemplo, aprendimos a deixar de tocar en algún momento, a traballar cos silencios, porque como estábamos nun formato trío, tendíamos a encher moito espacio.
e agora tiñamos que traballar cun elemento novo que aparte, por exemplo, eu non estaba acostumado, que era a electrónica, sintetizadores, teclados e demais. Entón, houbo que aprender a facerlle oco. Aquí igual todas estas notas que estaba facendo antes porque era un guitarrista e un baixo, eu teño que botarme a un lado e deixar espacio ao teclista ou a guitarra, en vez de facer un acorde para encher, deixarlle ese espacio ao teclista para el igual facer un detallito. Entón é un disco de aprendizaxe da nosa música como grupo dende 2019 e logo aparte tamén un disco de aprender a incorporar un instrumento novo. Creo que quedou moi ben, obviamente, claramente, Home, creo que o se, traballo para ser a primeira vez. se o publicades, non, tamén te digo, falamos antes de que Claro, igual dentro claro, de me 10 anos refiro. renegas do traballo, pero agora o lóxico é que estes contentos con el. Sí, sí, sí. Me refiro, a veces como que te quedas cando grabas algo te quedas con sensacións. Mm. Este disco costou bastante, moito máis do que nos gustaría sacalo, pero as cancións sonan, estamos contentos delas, sonan como queríamos que sonasen. O disco, que aparte son moi complexo, sona a banda que somos. Que eso, quizás máis que facer as cancións, que no local todo te sona ben, para ti, o teu gusto, que o disco represente como sona a banda, que era algo que non conseguimos nos anteriores EPs, este disco sí que o consigue. É mellorable, todo, aparte moito é feito por nós, excepto as baterías que están gravadas por Javier Vicalo en Escusalla Sonora, guitarras, baixo, teclados, voces, percusións, está grabado por nós, e as mesturas sí que corren a cargo de Javi tamén, e o mastering e de Nando Moure, pero isto é feito por nós. Conseguir escoitar o disco e decir, vale, representa o que queríamos, o que somos, e como sonamos. Eso é o máis complicado, creo eu. Can- Nese sentido estamos contentos. Canto tempo tardache dende o momento de decidir empezar o disco a todo agora? Canto foi o que vos costou? Pois mira, 2 anos, diría eu, pero hai unha das cancións que xa estaba composta co anterior EP, en 2022. Unha das cancións, a terceira, bueno, a cuarta contando a intro, o Argazo, xa estaba composta no anterior EP, pero non éramos quen de facela sonar como queríamos que sonase. Entón quedou aí como proxecto de Si, aí o cando seamos capaces, gardadiña cando aí. sexamos capaces. Claro, claro. Entón realmente os cimentos deste EP, deste disco, perdón, levan feitos 3 anos. Pero empezamos hai 2 anos. Que pasa? A vida. A vida. Empezas a compoñer, eso, metes un integrante novo, tes que aprender a facer as cousas de novo, e logo eso, pois un EP hai, traballos, eh, E, a vida normal e corrente. e que tal o de meter a Adri, non? Porque ao final vos xa viñades de estar máis consultados, non? Co anterior Ujú. proxecto, xa tiñades todo da vosa man, non? Si que estabas en modo trío, pero bueno, ao final, pois, estabades Sí. como moi consultados, en canto a relación personal, pois supoño xa todo genial. Claro, como foi o de meter esa cuarta persona que entre na rutina? Costouvos a decisión de quen, como foron os primeiros meses? Porque sempre son un pouco a mellor difíciles, non? Para conxuntar todo, ou foi todo moi rápido? Foi un pouco casual, porque eso, foi unha conversa de, molaba ter un teclista, Adri, non lembro como foi, pero falou con Marcos porque se coñecían xa. Non tiñan relación así cercana, pero eso, coñeces do mundillo e tal. Mm. Nun momento falaron que eso, pois estamos pensando en meter un teclados, e Adri dicía, pois eu estou probando a facer cousas na casa con teclados. Foi como, pois vente e proba. Vente e proba, empezamos a traballar nos temas antiguos, a ver como funcionaba, pois aquí podemos facer isto, aquí podemos facer aquelo. E foi evolucionando. Temos encaixamos ben en canto a carácter, eso é o básico É que nunha banda, eso é o máis claro, é o importante, básico, por riba da claro. parte musical incluso, porque, joder, son moitas horas no local de ensayo, a máis este disco, como dixo, gravades vos, Ujú. facés vos prácticamente todo, tedes toda esa tarefa, hai que percorrer kilómetros para ir ás salas, se non hai bo rollo é que
xa non tería efectivamente. sentido ni sequera estas tres, o sea, nin dous, nin un. Efectivamente, claro, claro, para qué? Pero foi natural, sí que levou tempo, porque temos horarios complicados, temos traballos moi diferentes cada un de nós, entón, pois, ensaias unha vez a semana, ás veces nin sequera, e eso, entón, leva tempo, me refiro, pero creo que ao final conseguimos un equilibrio. Obviamente é un primeiro disco, é un primeiro paso, pero ao encaixar en canto a carácter, humor, que temos un humor así peculiar, os catro, acidillo. Peculiar en que sentido? Acidillo, somos A un pouco acidillos. así, como cuando din que non hai papa, así como ese humo, por ejemplo, dese humo negro Sí, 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 así. exacto. Un pouco sí, un pouco sí. Vale, Entón, bueno, que ese entón eu podería formar parte do grupo, non sei tocar ningún instrumento, pero neso no, estaríamos encaixando. manager, que tes contactos. Pois, oye, bueno, todo se pode No, mirar, eh. pero eso, a relación persoal é boa, entón, todo podes facer funcionar o que queiras, me refiro. Logo tamén depende, pues, eso, pues, que buscas como banda. Hmm. Queres triunfar, queres dar 1000 bolos, pois depende cada un poda, quera dar, en Claro, que momento este cada un vital, logo hai que é que chegar a puntos en común. ese pensamento é quizáis incluso máis importante que tocamos, como tocamos, cando tocamos, nin nada, non? O feito de dicir, vale, que queremos todos? Pois queremos Ujú, tocar por diversión, vale, queremos tocar por diversión, pero se sona a flauta, nos chaman de sitio, firmamos por alguén, claro. podemos, tal. Claro, aí influye o que estabas a dicirte agora, non? Lóxicamente, isto é a realidade, non? Por desgracia, que depende do nivel ao que vayas, o nivel ao que aspires, o nivel no que te encontres, vai obligar a ter unha implicación maior que moitas veces o tipo de traballo que tes, Ujú. a túa situación familiar, demais, non axuda, pero o importante tamén é, vale, que queremos, que podemos aportar cada un e ter claro que a mellor quen ten unha filla, pois igual non pode aportar tanto, pois a persona que Sí, aporte por outro lado e tal, non? Eso claro. tamén hai que terlo moi definido. Intentar buscar un equilibrio, basicamente, porque eso, pois eso, aquí un traballa nunha oficina de luns a venres a xornada partida, outro é luthier, eu sou profe xefe, outro é técnico de son, e outro é pasteleiro. Entón, xa ensaiar a veces é caixa de bolillos. Xa só para quedar unha hora, difícil. Claro, claro, entón, hai que ser consciente da túa realidade, e logo, pois, dentro desa realidade intentar, oye, todo o que podamos tocar, abarcar, pois, para adiante, sempre que eso, que sexa factible e sostenible. Pero bueno, Mira, podemos entón, por todo o que estamos a falar, que este traballo realmente se pode catalogar como un novo comezo, non? Como un comezar de cero, tanto polo sonido como por este novo integrante, por Adri, como por como traballades por todo, non? É como ujú. se dese un ollo ao lostrego 2.0. Un pouco sí, porque aparte o anterior EP Habitat, por circunstancias, eso, pois o traballo e tal, non o podemos mover moito en directo, e un pouco dende fai 2 anos realmente non tocamos en salas. A última vez, de feito, fai 2 anos dimos un primeiro concerto en Madrid e dimos o primeiro concerto con Adri nos teclados, no Revoltallo. E dende aí non volvimos tocar, foi tempo dedicado a compoñer, integrarnos e sacar o disco. Entón é un pouco volver a empezar, sacar un proxecto moito máis serio que os anteriores, con integrante novo, intentar chegar a máis xente dentro do que facemos e intentar, pois, mellorar tanto en calidade compositiva, son, dar un bo concerto. Estamos un pouco eso, é un pouco volver a empezar a banda sen volver a empezala. Pero a idea é Sí, eso. ese novo comezo, pero aproveitando a experiencia Exacto. e o traballo este previo, non? Porque, ao final, eso é un novo comezo, pero, bueno, ao final, estos antes EPs, pois axudan, non? Todo o que se Sí, sí, publica, sí, claro, igual claro. que subes un escenario, aínda que o concerto sexa nefasto, axuda para que a próxima vez, pois, poida ser Para moito aprender, mellor. exactamente, exactamente. E un pouco ese é o punto da banda ahora mesmo, reiniciar un pouco eso, un novo membro, un disco novo, un disco que soa moito,
creo que o salto de calidade con respecto ao EP anterior é grande, é grande, grande. Creo que queríamos, pero conseguiuse, que non sempre se consigue. E que tal porque dicías antes o que costaba un pouco o de cantar, o de compoñer letrísticamente máis, como foi a composición neste caso? Que vos levou ao que encontramos ao escoitalo? Pois do disco, como te dicía antes, había unha canción xa feita, Argazo, que foi un pouco a que Esa é a que definiu estaba, vale, vale. é un pouco a que definiu tanto o estilo, creo, como o tema, porque Argazo, aínda que non teña letra aínda, sí que tiña ese título, digamos, en principio provisional, pero se convertiu unha base para o tema do disco, porque Argazo, como quedou finalmente no disco, fala do mar de Argazo, un mar que unha zona do mar Atlántico, e está relacionada coa conquista de América. Entón, nesa canción, Marcos, que é o que fixo a letra desa canción, fala de como nós conquistamos América, explotamos América e os seus recursos naturais. Eso foi a base do tema do disco, que é a inevitabilidade dos imperios, no que falamos de eso, de que antes xa pasou, probablemente ten toda a pinta, se non pasa nada raro, que vai volver a pasar, isto é cíclico, os seres humanos somos expansivos, se non é por unhas é por outras, entón, originalmente, íbamos a falar digamos que queremos falar de momentos importantes na historia da humanidade. Pero Marcos tamén viu co título desta canción, que é a inevitabilidade dos imperios, pensamos que tiña demasiada forza o título como para non utilizarlo de título do disco. Entón cambiamos un pouco a temática e nos movimos vamos a falar deso, dos imperios, de como estamos agora, como imos acabar, como estaban antes e como acabaron. De eso vai o disco. Oye, entretedes musicalmente e ensinades. Exacto, exacto. Hai que aprender, hai que aprender. Eras una vez el hombre, ¿no? Tal cual, tal cual. Sí, sí. E logo compositivamente, sí que é certo que aunque o disco ten un tema que engloba todas as letras e un tema en común, non hai un hilo musical, non é un disco conceptual no sentido musical. Nos tamén normalmente compoñemos primeiro música e despois letra, entón a música vai un pouco, aínda que coherente, xoga en diferentes terreos, pero nos mantemos un pouco nunha liña, non hai un hilo conductor musical, pero si hai un hilo nas letras. E un pouco o traballo compositivo é o de sempre, de todo o mundo, levas unha idea, a veces máis evolucionada, a veces Si a menos, veces en 2 días tes a canción, a veces tardas 4 meses, como dicías, claro, unha claro, leva claro. anos aí feita e despois consigues encontrarlle Claro. o seu final. E a que abre o disco, por exemplo, foi traballo de non temos con que abrir o disco. O resto das cancións están feitas, teñen letra, pero non sabemos en que lugar do disco van. Temos a orde na cabeza, pero nos falta algo co que abrir o disco. E foi como, vale, hai que facelo, hai que facer un E, primeiro tema para abrir o disco. e que Traballo dunha semana. eso de que abre, donde vai cada canción, con que pechar, todo isto, a min parece máis complicado incluso casi que crear unha canción única, non? Porque ao final é verdade que aínda que o disco non sexa conceptual en canto ao sonido, non? E hai discos moi variados, pero sí que é certo que a orde das cancións a mí polo menos que eu me gusta fijarme e sempre lle fago a todos os discos lle fago unha ou dúas escoitas moi concienzudas para intentar pues, entender ou ver o que me propoñen, que como a ordes non sexa correcta ou non correcta porque tamén Sí, moi sí, sí. subjetivo, non? Pero a mí como me metas, por exemplo, escoitaba outro día un rapaz que vai sacar un disco así moi cercano ao pop rock ou pop punk, un pouco así dese pau, e polo medio ten cancións cañeras e vai como unha montaña rusa, cancións máis potentes e outras un poquinho máis baladitas ou máis tranquilas, e eu dicía a él que entrevistaba tamén, dicía, joder, tío, que me mola como tes feito porque consigues que esté centrado en todo o tempo no Claro. disco. E dicía, a mí como me metas
tres cañeras, dúas lentas e dúas cañeras, como fagas ese parón tan longo de caña, eu, por Sí, exemplo, me vou fora. E para vos creo que, sí. incluso no vosso caso, joder, ser capaz de encontrar unha orde que poida facer interesante a escoita completa, ostras, Sí, é unha cuestión de ritmo. Creo que tamén, non sei de que ano eres ti, eu son do 86, 90. 90. Pero bueno, crecimos escoitando Sí, discos. Entón, para min o concepto disco sigue estando vixente. Sei que o mercado non vai por aí, non? Pero eu sigo escoitando discos, me gusta escoitar discos. Me gusta que saber que me propón a persona que compoñe o disco. Ti que queres de min? O sea, a onde me queres levar, mellor dito. E un pouco a orde é eso, para ter estas cancións e creo que te leven a este lugar. Eh, a orde, por exemplo, é algo que tiñamos a veces non o decías ata o final. Se é unha colección de cancións así soltas, igual te fixas máis simplemente eso, non? Suave, lenta, suave, lenta. Nos incluso nos baraxamos como tratan temas históricos cada canción, están un pouco ordenadas en orden cronolóxico, pero teñen un sentido rítmico. Empezas máis arriba, baixas un pouquiño, volves a subir, ao final potente, un pouco. Entón, non nos costou moito decidir o orde das cancións, pero é moi importante. Igual con outras cancións non o tes claro. Hubo dous, por exemplo, que arrotamos de orde, en plan, es que esta é un pouco máis plana esta canción, aquí perdes a atención un pouco. Entón, creo que tamén é unha cuestión de como queres escoitar os discos. Son cancións soltas pensadas para funcionar un pouco como por si mesmas, te pode dar un pouco máis igual. Non creo que dé igual, pero te pode dar un pouco máis igual. Eu, o nós, pensamos no disco como algo que para escoitar de principio a fin. Entón, non sei que non vai funcionar así na maioría dos casos, pero me gustaría que a xente dese a oportunidade de escoitalo así. eu sempre o defendei. De feito, na anterior conversa, na que en teoría é a anterior conversa antes desta que estamos tendo, que xa está publicada, xa vai estar publicada cando esta salga, sí ou sí, que foi con Mano de Piedra, falábamos Andaza, andaza, chaval. xente majísima, o sea, xente Sí. moi maja. Falábamos desto un pouco tamén, de que eles pues, tamén van editaron o vinilo e demais, falamos un pouco desta Ujú. escoita. Eu dicía que eu teño un tocadiscos, estuve comprando vinilos, me mola poñerme o vinilo, darlle a volta, facer a escoita con calma, sentarme aquí na silla, estar demais. Si que é certo que pois tes cancións que seleccionas de cada grupo, te faz as túas listas e Claro. demais, lóxicamente, pero, joder, que eu creo que é moi bonito escoitarte un traballo e poder escoitalo enteiro e que che leve por Ujú. esa viaxe, sexa histórica ou sexa sentimental ou Sí, simplemente sí, sí. sexa un disco que te aporta momentos de cancións de goce e cancións de chorar sen máis, sen un motivo. Para mí Ujú. me parece unha cousa que se está perdendo tamén, o mesmo que falábamos da duración das cancións, non? Xa non se, é como que sale un disco e a xente non se para a escoitalo e unha pena. Non sei, eu destes debates os teño moito cun par de cervexas nunha mesa dun bar, os teño moito, sobre como se escoita a música, e se a música de agora é peor que a de antes, todas estas conversas me gustan, me entreteñen e me gusta meterme nesos barros. Pero non sei, penso que tamén a volta do vinilo fai precisamente que escoites, o sea, o vinilo está de volta, non? Entón, o vinilo require de ti, como mínimo, que lle des a volta á cara para escoitar o seguinte. Mm. Entón, require de ti certo, non sei se tempo, pero si certa atención. Non é Spotify que o deixas e o que toque. Ujú. Teñes que collelo, metelo, e cando caben as dúas, tres cancións, catro que quepan na cara, darlle a volta e escoitar a seguinte. Eso é incompatible con non facerlle caso ao disco, Sí. ou non sei ata que punto é, sabes? A ver, Entón, sempre podes decir, ostras, xa se acabou, deixou de soar. foi cando acabou, pero por lógica, se te pos un disco en Spotify, é fácil que o mellor desconectes porque vos estás facendo outra cousa. Pero eu cando estou limpiando na casa, estou facendo algo, me poño Spotify porque estou atento a recoller a habitación ou o que este a facer, non? Pero se quero escoitar música, como teño vinilo que quero escoitar, ou teño vinilo que quero escoitar, mo poño. Sí que é verdade que falaba justamente onte con un amigo
Dicimos, depende do vinilo que sexa, o grupo sempre hai algunha canción e dicíame el, es que eu cando hai unha canción que non me mola, que fago? É a canción que aproveito para ir a coller a cerveza e así cando teña que dar a volta ao E vinilo volver. xa teño a cerveza fresca, doulle a volta Está ben, está ben. e sigo escoitando Está ben, está ben. sen perder tempo, non? Pero sí que Sí, obliga, é así, o sea, un vinilo te obliga a estar e eu creo que sí. quen elixe un vinilo escoite un vinilo porque realmente queres disfrutar ese traballo. Sí, logo tamén é unha creo que tamén, a diferencia do CD, visualmente máis estético, ten unha parte de romanticismo. A nós, por exemplo, este disco queríamos sacar en vinilo, a duración está pensada para vinilo. Ao final, a economía non permitiu, Claro, é esperemos que que ese disco, se o CD funciona, máis adiante podes sacalo en vinilo. De feito, a duración está pensada do disco para vinilo. e- Pero non sei, sí que é certo que eso, se teño que andar na casa a escoitar música, igual me poño Spotify, pero se quero sentarme a escoitar, collo o vinilo ou o CD, que me poño aí, escoito, no salón, espacio de escoitar. O sea que este Inevitable que dos Imperios se pode adquirir en CD. Sí, publicamos o día 16, aí xa está en Spotify, en Bandcamp xa se pudo comprar en formato digital, este 23 que presentamos o CD na sala Radar, aí se pode adquirir xa en formato CD. En formato CD, o merchan, camisetas, o arte, a portada é unha ilustración que nos fixo un bo amigo de Madrid, este que falaba antes de que levou a ver a Limp Bizkit, Sí. é diseñador gráfico, e nos fixo o arte do disco. Temos unha ilustración en papel gordo con boa gramaxe, a ilustración á venta tamén, entón, sí, a partir do 23 está en formato físico disponible. Importante isto, porque sempre direi que hai que apoiar vos os grupos, os artistas, escoitándovos, compartindo a vosa música, falando de vos aos colegas, pero se pode, se cada un, lógicamente, cada un ten a súa economía e ten o que ten, non? Pero se pode, comprar CDs, comprar estas láminas, comprar camisetas, comprar o merchan, que é o que vos dá de realmente Sí, sí. xa non de comer, senón de poder facer outro disco De facer claro, de pagar e este podemos, e facer o porque seguinte. dicíame os de Mano de Piedra na conversa, falábamos do que sacaron o vinilo e demais, non? Falábamos, dicimos isto, non? Esta mesma cousa de apoiar comprando merchan, apoiar Claro, demais, porque, e claro. me dicían que dende a primeira canción que teñen publicada en todas as plataformas digitais, o que teñen acumulado de cartos, e eu dixen, joder, o que non sei é como con estes cartos seguides tocando porque eu xa estaría retirado. Xa estaría vindo. No, O fas porque te no, o fas pero porque te gusta. 90, no, pero facía coña de, joder, que son de ricos, pero é que dixéronme $98. E claro, Sí, diste, sí. é que É Spotify maravilloso. estas mierdas, me dicían, vender cinco vinilos de agora a través de Bandcamp, para eles era gañar máis pasta que en todos os anos que levan de Sí, vida. claro. Claro, nese sentido, isto na mesma, me refiro, Mano de Piedra é un grupazo. Igual noutra hai moitos grupos tocando á vez en todos os lados, non? Pero seguramente noutro país poderían funcionar mellor por a cultura musical, me refiro, simplemente, ou pola cantidad de público que hai para ese estilo. Sí. Eh, entón, claro, o consumo de Spotify é moi cómodo, eu son consumidor de Spotify, é moi cómodo, pero defendo máis Bandcamp, por exemplo. Porque Bandcamp non te paga por reproducción, pero sí que é certo que a xente que vai a Bandcamp é xente que vai a Bandcamp para apoiar unha banda que lle gusta. É unha escoita, é similar ao vinilo no sentido de é activa, o sea, vas porque realmente queres ir a ese Claro, grupo. efectivamente, compras unha canción ou compras un formato digital ou compras merchandising, porque Bandcamp te permite vender merchan. Spotify é destos sitios nos que tes que estar. Claro, Isto é outra conversa tamén que tiña estás porque ao final porque é como tes que é a forma de que ti vos vides a tocar a Coruña ou ides a tocar a Madrid, se tocar a calquera cidade, calquera vila e a xente que non coñeza onde vai a ir a buscar. claro, claro, é a plataforma predominante, entón tes que estar aí. Eso tamén é outra conversa con outros amigos. Héctor Agulla, batería de Loiros, e de Copos de Avea. Loiros tamén un grupazo increíble, con Virxilio da Silva na guitarra.
eles non teñen nada en Spotify. Eles toman a decisión activa e consciente de non vamos a estar aí. Están no Bandcamp e nos seus bolos. Eles deciden dar ese paso. Logo tamén nos decidimos eso, ser en Spotify. Me refiro, Spotify non te dá nada. Al final estamos engrosando os números de a directiva e os accionistas de Spotify. É que Mentres os que facemos o traballo de encher esa plataforma, É que pois é unha mierda, non? Eu sempre, cando estos debates de é que os grupos deberían deixar Spotify ou non sei que tal, e como, xa, pero claro, esta pescadilla que se morda cola, vale, non quero participar desto, pero ao mesmo tempo, se quero que a xente me escoite, teño que estar aí porque a maioría do público claro, solo vai a descubrir artistas porque lle salgan en listas ou lle aparezcan en Spotify, claro, ou vai ver un cartel e onde vai a buscar. O sea, porque eu sí que buscaría en Bandcamp, ou eu sí que buscaría en Tidal, ou buscaría en outro lado a ver si está o grupo en cuestión. Pero a xente vai entrar en Spotify, non aparece o claro, claro. grupo. Vale, non sei quenes son, non vou escoitalos, non me interesan, porque non sei o que fan. Claro, entón, É non jodido, sei, o sea, é é unha decisión é unha complicada. é unha historia jodida, me refiro, que fas? Que fas? Nós estamos nun momento incipiente da banda, aínda que levamos tempo, nos a banda empezou xusto antes da pandemia, co cal na pandemia non nos movimos, porque logo foi un embudo de bandas querendo tocar nas que os novos non tiñamos espazo, porque éramos novos, non tiñamos Se a xente nin quería público, ver nin máis os que experiencia. levaban tempo e como era o Sí, paro non se puideron. es e os festivais tamén, obviamente, prefires traer a un grupo que xa coñece a alguén que outro que acaba de empezar e deu 2 concertos. Entón, Spotify é a túa herramienta de darte a coñecer. Logo podes tomar decisións ao respecto. Nós poderíamos tomar a decisión de non facelo, pero eh, Eu, así. aquí o que teño claro é eu, por exemplo, se podes evitar pagar a xente o que lle diría ao público evitar pagar o premium ou polo menos se se paga que sexa o familiar que te sale a 3 pavos porque eu pagar, me parece pagar Sí. 12 pavos por o premium me parece un insulto porque total vos non ides a recibir máis co cal me Ujú. parece unha gilipollez e a xente o que lle diría é escoitade Spotify porque ao final é o máis fácil pero se gusta un grupo, ide a Bandcamp ou ide a comprar o que Claro. falamos, o Oye, merchan, ir aos pero mira, concertos. o que te costa Spotify un mes de premium é o que costa un CD. Hmm. Entón, compra un CD, compra o CD da banda. No, é que eu sempre prefiro ahora sí que me metí O sea, eu, eu compro CDs que non escoito. Eu teño CDs de grupos de colegas que non abrín. Están hmm. aí pechados. Por que? Porque pois, son colegas, me gusta o proxecto. Aínda que non sexan colegas, me gusta o proxecto. Vou nos escoitar noutra plataforma, porque o CD o poño en contadas ocasións. E no coche xa non teño CD. Entón, pero compro CD por eso, por un a miña o meu sexto e a miña ganas de invertir neste proxecto que mola, que está guapo, que facedes unha cousa con personalidade ou o que sexa, que sodes amigos, me dá igual. Invertir na música, na cultura, en nada, simplemente eso. É que é tal cual, é así, non? Porque ao final eu, sí que é verdade que pillei o premium cunha serie de xente por cuestións do que fago aquí, porque Mm. se quero facerme as miñas listas, se quero escoitar como escoito todo o que eu escoito e bucear nas listas, preciso por desgracia, porque esa é outra, tes o premium non podes pasar non sei cantas cancións solo, tes esta canción, claro, para min Non podes escoitar un disco inteiro, que para min é insufrible. para min é unha mierda porque é desas contradicións que ti tes que dicir, vale, non quero participar, pero ao mesmo tempo eu estou participando, en que estou pagando 3 Sí, sí, pavos, sí. pero en conxunto estamos pagando o familiar, o sea, estamos pagando que son 16 pavos, me parece. É como, vale, eu pago 3 pavos ao mes, pero estamos pagando isto, pero é como, vale, non hai que pagalo, pero eu o pago porque se quero facer o que fago, preciso desto e como, joder, estas contradicións tamén A, que a vida son contradiccións, me refiro. As tal cousas cual. oxalá fosen sinxelas e fáciles de decidir, fago isto e xa Eu está, e non ten consecuencias. Eu sempre admiraría a quen é capaz, por exemplo, o grupo que dicías, que son capaces de non nos gusta Spotify, nos vamos de Spotify e son consecuentes ao Ah, 100% con todo Loiros, o que Ni, din. ni sequera subir, ni sequera chegaron a subir nada. O único que atopas de Loiros é unha entrevista, creo, que lle fixera que fixo o de Bienvenido a los 90, o programa este de radio. Pois, Creo que o único que hai en Spotify deles é unha entrevista. pois me, Non hai música. me parece, eu sempre admirarei a xente que son capaces de ser 100% consecuentes. O sea, eso, Por exemplo,
o batería, que o que montou o proxecto un pouco, e Virxilio tamén, se dedican á música, me refiro. Eles necesitan de ferramentas para chegarlle a xente porque Mm. se dedican activamente á música. Dan clases, teñen varias bandas, unhas tributo, outras non, pero se dedican á música. Eles activamente deciden que non o fan. Decisións propias, me refiro. E todas teñen consecuencias, me refiro. Todo. O sea, ao final, Claro, claro. todo vai todo ten a súa parte moi boa, todo ten a súa parte negativa e todo influe como influe, pero bueno, no voso caso, estades en Spotify, lóxicamente, como sempre digo nas conversas, na descripción van a estar os vosos perfiles, todos os sitios onde se vos pode escoitar, onde se vos pode seguir a vosa actualidade, como ese concerto que, en teoría, cando isto se publique, todavía non pasou, Sí. como dicíamos, dicía fora de grabación, se alguén vou mirar si pa cámara que me vea xente onde se me enfoca a min, se agora decides, joder, que están falando dun concerto e xa pasou porque isto se publicou despois, sabe que vos digo? Así, pero con cariño. Por qué? Porque o que tens que facer é entrar ahora mismo no perfil de Instagram de Ollo Lóstrego, colledes, dades a seguir, activades a campanilla para non perder nada, e cando publiquen historias e fotos de que vamos facer un concerto, así non dependedes de que eu vos fale do concerto, vale? Pero, neste caso, Mira, a priori, o concerto vai vir aí agora, así que mira. fálame un O poquinho que 20 vai ser. estamos o día 23 en Vigo presentando o disco. Na Sala Radar, estamos nos sós, imos presentar todas as cancións do disco e algunhas dos EPs anteriores, pero por se acaso a xente chega tarde porque isto se publica máis tarde, tamén tocamos o día 1, domingo, na sala na Crazy K en Cambados, En Cambados, Florea. sí, en Sí. Cambados. Pois tocamos o domingo 1 en sesión así vespertina, o día 1. Logo haberá máis datas, pero Es- pouco a pouco, Estas datas que pouco a están pouco. aí pero que non se poden desvelar, non? Estas cousas tamén da industria de... Algunhas, o sea, realmente estamos pechando porque por traballo o teclista técnico de son, agora empezan os festis. Os festis os que vades ir a ver, Vai estar estará o por teclista aí. por aí traballando. Sí, sí, sí. Entón, Entón, claro, aí ai, depende desde desa da súa claro, figura, claro, lóxicamente. claro, para tocar, nós, ten que deixar de facturar. Sí, porque É complicado. tampouco ides, lóxicamente, petedes un teclista, adaptades o sonido do disco á presencia do teclista e non ides ir agora Claro, a facer 20 concertos sen teclista, non? Sería como, efectivamente, que sentido ten todo efectivamente, isto? efectivamente. No, sobre todo, vaimos ter, se sae un verán, intentaremos coller todo o que poidamos, pero os seguintes concertos van a ir sobre todo de cara ao outono. A partir de setembro, buscar Xa aí datas vai en ser salas. a xira potente ou a idade que Sí, sí, xa sí, potente despois do verán logo. claro. Pois é que queríamos sacar o disco antes de verán. Verán era mala data para sacalo, No, queríamos é que sacar... como tamén era cuestión de un momento para a banda. Estábamos, despois de 2 anos Esa un pouco motivación. parados, claro, pois se tardamos un pouco máis en dar bolos, pois se tarda un pouco máis, Sí, pero a ver, queremos sacalo. ao final o importante é ter o disco, lóxicamente agora é máis fácil que a xente pode escoitar porque non estamos nesa burbulla todo como podo estar eu de este fin de semana tal festi, este tal outro festi, polo Claro. medio conceptos das festas de non sei que, non sei canto, a praia, vacacións, tal, que é máis difícil publicar algo novo, máis no Sí, voso claro, caso que volvedes aí despois deste parón xa con este cambio de máis. E oye, despois a xira con a boa despois de verán xa está o disco publicado, o sea, a xente vai poder exactamente, acceder a él, xa non é un e exactamente. tamén é máis fácil porque xa pode estar como máis mascado polo público, non? Máis Porque rodado, tamén exactamente. axuda un pouco, porque moitas veces a cousa é que eu sempre digo, joder, que claro, a xente saca disco e claro, o primeiro concerto ou a xira xa comeza a semana seguinte. O sea, tamén un pouco un risco de empezar a xirar se a mellor se entregañado a xente, me refiro Claro, facer unha xera completa, non como ides facer vos, que facedes os concertiños, tal, sí, sí, presentación sempre mola. Pero cando xa a xente prepara xa 15 concertos seguidos despois de sacar o disco, como, bueno, igual sí. é arriscado, non? Canto menos. Sí, home, supoño que tamén depende do punto da banda. Sí, Se home, sí, sí, queres, sí, está estás claro. empezando, se te queres dar a coñecer, igual non podes facer eso. Pero se fas como está facendo ou estivo facendo Rufus T. Firefly, que sacou o disco, sacou 2 temas e logo foron concertos E, case privados para 200 e persoas con auriculares, eso tocando o disco enteiro, Eso pareceme unha increíble. auténtica maravilla. Eu quería Buah, ter ido ao Náutico a velos,
non puiden, non me daba as datas para poder ir, pero ostras, que guapo ter o sea, ter a posibilidade de que ti sacas todos os adiantos. Fas unha xira presentación do teu disco enchendo todos os recintos, que algún deles entraban bastante cantidad de peña, como no Náutico, que estaba todo o mundo de pé, con cascos, e enches, o Sí, sí, sea, sí. que eso é Sí, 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 guapísimo. tocando o teu disco novo, xa está. Isto que hai. A mí me parece unha experiencia increíble. Me gustaría vivila, me refiero. Porque aparte, claro, hai unha parte do directo que é increíble, que é a enerxía, pero logo hai outra parte, para min menos boa, que igual que se perden cousas no directo. Hmm, Se gañan na enerxía e na conexión co público, pero tamén se perden en canto a son, sí. que eso está no disco. Un pouco que, polo que estiven vendo en entrevistas, estes querían facer que a xente escoitase o disco, como sona no disco, e me parece unha cousa increíble. Pero claro, eso está ao alcance de xente que sabe que pode facelo. Sí, a ver, vos igual o facedes un Va, único concerto, que va, que no, va. pero igual o facedes na vosa zona, nunha sala non moi grande, pois cos vosos amigos, a vosa xente, pois igual o podedes facer, pero como a vos no 90% bandas de Galicia, pero se vos facedes cinco datas por Galicia de no, vamos a presentar un disco que todavía non está, Claro, xa é claro. difícil encher unha sala co disco fora. Claro, claro. Tes que ter a xente, tes que traer a xente con algo. Pero bueno, eso, pues aí vamos, presentación, E como, por fin. como vai a ser? O sea, dentro de esto que estamos a falar do directo, desta incorporación, do teclista, de como é o sonido, que nos podemos encontrar nestes concertos? Pois, a ver, creo que creo que somos unha banda que temos, que aínda que, a ver, como explico? Es difícil, é unha pregunta difícil. Como queres atopar? Pois eu creo que na caña somos cañeiros, hai Simón que Sodes ven banda do punk e do hardcore. Sodes banda de directo. Sí, creo que somos un pouco das dúas cousas, Nos gusta a calma do local tamén, pero temos moito baile nas cancións, hai partes moi limpas e moi tranquilas, a caña resalta moi ben, entón a caña sona moi cañeira, as partes tranquilas que conseguimos un ambiente moi bo, entón se vai atopar un concerto, creo que con un bo sonido, con unha boa execución e sobre todo con unha atmósfera boa. Sobre todo en canto se escoitas o disco, creo que te vas a atopar esa atmósfera que escoitas no disco, atopas nos directos. Que eso é o que Que mola. Non, eu claro, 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 falaba isto co Mano de Piedra tamén. Chegar a un directo e encontrarse o que está no disco. Lóxicamente hai cousas que non van a ser igual exactas, como dicías agora, pois se perde a veces cousiñas e demais, pero mola ir a un directo e que escoites o que ves de escoitar na túa claro. casa. Claro, claro, creo, a xente que veña se vai atopar un pouco o disco. As cancións antigas sonan mellor, sonan máis potentes, aparte agora, pois obviamente ao meter un teclista teñen uns arranxos un poquiño diferentes que antes non estaban, pero creo que se escoitas o disco nos atopas a nós en directo. Nos atopas a nós en directo, eso que creo que é o difícil, xa chegará o momento de facer loucuras no estudio, pero Xa, agora é o polle, momento de sí. así é como sonamos hoy o Lóstrego. Eso é o difícil, creo que conseguimos. Mira, estaba evitando esta pregunta a todo agora porque é outra pregunta que non me gusta facela, Sopesa. pero hai veces que digo, teño que facela porque me flipa tanto o nome do grupo, meterse como, vale, tedes un nome, non vos lo vou a preguntar, por exemplo, a Mano de Piedra non lles preguntei o porqué do nome, Sí, supoño que en algunha entrevista o dixeron xa, pero tampouco me interesa, é dicir, non teño sí. esa curiosidade. Hai outros que tamén escoito e pues sen máis, non? Pero no caso, por exemplo, de Rapa, no seu momento pregunteilles, porque sí que me Sí. interesaba o seu nome, e no vosso caso, quero saber, teño necesidade de saber o Hostia, porqué pues do nome. aquí tería que estar Marcos, o guitarrista, porque creo que foi idea del, porque sí que é certo que cando cambiamos de nome de Atlantic Valley, que era o banda anterior, a este, levounos un tempo bastante longo encontrar un nome, porque non sabíamos moi ben por onde tirar, así que
Atlantic Valley tiña cancións en inglés, agora cantábamos en galego, que tiña que ser en galego e tal, pero non sei, recordo unha das ideas que era a erupción do Krakatoa, era un dos nomes, pero ollo, Lóstrigo, trouxo a Marcos e non sei, non me lembro por qué, pero foi como, sona ben, sona ben. É que a mí me Se lle poñemos a mola. exclamación final como se fose en plan, hostia. Claro, é que a mí me flipa Pero- por eso, o sea, é como é moi chamativo. Eu sempre defenderei que o nome do grupo é importante ata certo punto. É dicir, o que importa lóxicamente sempre son as cancións, os directos e o que ti presentes, porque podes ter un nome moi molón que despois faz unha mierda e da igual. Pero ao mesmo tempo, sí que podes chegar a ser un pouco definitivo, non? O nome que como sexa un nome moi genérico ou sexa un nome que tal, a moita xente xa non te das ganas. Se eu vexo nun cartel, eu uso nome sí que como ostras, este sí que A ver de que van, sí que me chama. a ver de que van. Hai outros que a mellor digo, non, eu porque agora sí que me gusta bucear en todo o que hai carteles escoitar todo, non? Pero eso, non é o máis importante, pero sí que é como axuda a que a xente se pode interesar un pouquiño. Sí, pode ser un estribillo noso. Un estribillo noso. Sí, non Pero é? os estribillos os facemos ben, en plan, oye, os estribillos están guapos. Pois, No, pero eso te digo, aí tendría que estar Marcos, que foi, creo que foi o que trouxo o nome, en plan, teño esta proposición. mira, Foi a que quedou. quedamos para unha segunda parte con esta dúbida, unha segunda parte na que veña el e resolvemos entre outras cousas esta dúbida do nome e por ir poñendo o peche, volver lóxicamente a lembrar que está o disco xa no mercado, que a xente xa o pode escoitar, que ides ter eses dos concertos que xa o 23 e o día 1 que a xente pode ir a disfrutar. Eu vou esperar pola miña parte coincidir con vos en algún festival ou algunha data por aquí por Coruña que poida salir próximamente Estaremos. que aí espero que como dicía os de Mano de Piedra o outro día, espero que non me pase como fai unhas semanas, porque claro, eu aquí teño unha máxima, cando vides pola miña canle hai dúas opcións, que xa vos coñeza, que xa vos escoitara e xa vos vir en directo, co cal non teño necesidade moitas veces de ir a vervos, o sea, sí que quero ir a vervos, pero como, vale, pois cando me coincidas en preocupación, pero cando vides por primeira vez e eu non vos vin en directo, eu teño unha máxima que tento devolver a visita. É dicir, vos vides a miña casa, vedes a miña canle e eu sempre me gusta ir a vervos en directo, por lo menos unha vez. Se podes aquí na Coruña, pois mellor por non ter que desplazarme, non? Claro. E pasoume fai unhas semanas que eu tiña unha serie de bandas que foron pasando por aquí. Entón, vamos a tocar tal día na Coruña. Vale, venga, un viernes. Sí, venga, vou. Chega a siguiente, semana despois. Vamos a estar a finais de marzo, non sei que tal, a Coruña. Vou. Sí, nada, temos unha invitación. Bueno, mas xa falaremos tal, vou. Terceira. Nada, tal. Sí. Venga, vou. Chego, se acercaba esa semana e de repente eu non apunto casi nada na xenda. Apunto cando gravo as conversas aquí nun post, pero cando teño concertos festivales quero que a miña cabeza mo recorde. E non apuntei nada. E cando foi a semana anterior empecé a ver os carteles no Instagram e demais, eu Todos a vez, digo, claro. que tiña este día? Empezo a mirar, digo, ai, me cago en Dios. Ai, me cago na... Digo, e ora que fago? Eu dicía, claro, ora que... Sabes, porque... Dicía, a quen elixo, non? porque sempre me gusta me quedo. Se vos vou a ver en directo, sempre me gusta subir un par de historias para que a xente pode escutar algo e pode ter a curiosidade de entrar, non? Ou no perfil ou escutar o grupo se non o escuito. Claro, eu dicía, claro, digo, pois vou dixir un e vou facer como que non fun tal, pero claro, se vou a ver este grupo me invitan e me dan a entrada e non me dixan que lles pague a entrada, pois teño que compartirlles cousas para que a xente mierda, tal, que fago 2 días despois caín, jodín o ombro, non puiden ir a ningún, al final ningún. Entón dixe, vale, jodido, solucionado. Que sigo jodido agora, pero dixe, mira, por lo menos xa está, non tiven que decidir entre un e outro. Sí, claro. Entonces No, pero iremos por Coruña. Pois aí conta. Xa avisaremos. Aí conta comigo, se non me volve a pasar, se non volvo a caer, que espero que non, que xa bastante lata me está todo isto, e se non me pasa nada. Así que, máis alá de que vamos ter unha segunda conversa, vamos a facer a parte final desta charla, que é un pouco similar sempre en todas as conversas, que é unha primeira son
unha serie de preguntas para coñecervos aos membros das bandas, os artistas. Ujú. Neste caso, como estás ti, vai haber un test, vai haber unhas son preguntas de gustos musicales, sen máis, para Vale, recomendar cousiñas e falar de música en xeral, que xa diches algún nome, non? Pero para recomendar especificamente. E a outra é unha análisis psicolóxica para saber hostia. se eres psicópata ou non. Entón, Mira que teño unha psicóloga en casa, pois Teño unha psicóloga en casa. despois contalle a ver se ten base científica o que eu che vou a preguntar, porque ten base científica, xa verás. Pero vamos a primeira parte, parte musical. Sí. Se eu che pido agora que me recomendes 2, 3 artistas, grupos que estés escoitando agora moitísimo, que queiras que a xente escoite, aínda que ti penses que a xente os coñece, xa sabes como vai isto, que creo que coñece a xente, Ujú. pero igual non o coñece. Ti recoméndame 3, sexan galegos ou sexan de onde sexan, da Mm. igual. Esta é jodida. Responsabilidade. Esta, Esta jodida. esta é complicada. A ver, teño varias bandas que me jode infinitamente que non sexan recoñecidas. Po- Algunhas existen xa e outras non. Podes dicir máis de 3 se queres, eh? Se tes así unha lista, podes dicir aí unhas cuantas, eh? Pero mira, falando a nivel estatal, unha banda que volve agora despois duns anos paradas, se chama Quauar, son vascos. Os vin 2 veces en Vigo, de feito. Tocaron 2 veces en Vigo, as 2 veces fun. Os coñezo da época de MySpace. Os coñecín no Hostia, MySpace. cuidado, Estaban cando no MySpace que podías poñer as túas, digamos, canles ou perfiles relacionados. Eses sempre estaban aí. Hostia. Teñen tres discos. O primeiro é un rollo máis Opeth. O segundo, pouco máis progresivo. E o terceiro é unha xoia increíble que mezcla rock progresivo con grunge, cun estilo e un gusto impresionantes. E se chama Dreamers Dreaming, Soñadores Soñando, se chama o disco. Estos son vascos e volven, pues levan un tempo parados por movidas personais e volven o ano que ven. Destas bandas que queres ver petalo, porque son boísimos todos. Recomendaría Loiros, porque son boísimos e son colegas aparte, a tope con eles. Logo teño aí unha banda cliché estadounidense que son un pesado con elas. Se estivesen aquí Marcos ou Simón ou Adri te dirían, buah, Outra vez que outra está vez. outro o pavo con este disco que se chama The Deer Hunter, que tocan este ano no Biprog en Barcelona, que é un festival de progresivo. É unha banda que ten un estilazo increíble. Eu, por exemplo, nas voces me fijo moito neles. Teñen 5 discos conceptuais que son unha historia dun rapaz no ano 1800, e son 5 Hostia, discos todos unidos unidos. todos por unha Wow. historia. Logo teñen unha colección de EPs no que cada EP fala dun cor e do que o cantante lle fai sentir cada cor. Hostia. Sí, é un rollo moi loco. Vou investigar sobre ele, sí, sí. The Deer Hunter, el querido cazador en castelán. Eu que sei, es que hai mil, tío. Hai mil. Se falo de eso, de bandas de colegas. Aí xa non para. Aí, claro, Cubo Metálico. Se te mola o rollo medio Rage, medio Red Hot, medio Incubus, É que rapeado, pero con caña, tes a Cubo, que son o co guitarrista crecín na adolescencia e toquei en mil bandas. Tes a Mano de Piedra, que son Rufus me parece unha banda. Eu teño 2 bandas coa que polo estilo de música que escoito eu, que é máis progresivo, metal, ao final tendes a irte fora de España. Pero a mí hubo 2 bandas que me fixeron retornar a música estatal, que foron Avalina e Rufus T. Firefly. Que foron como, Cro, os defuntos Cro, amados, adorados, increíbles, pero que sei, es que hai moitas bandas, tío. Carnival en Australia. É complicado. O sea, eu a min esta pregunta sempre intentaba preguntar dende os comezos, pero dende que eu fui entrevistado a un programa da Radio Galega ao Sabrosura Fest co capitán da Sabrosura e me pediron días antes que puxese 5 cancións para relacionar ca canle de grupo que crees que vai petar, mellor entrevista, non sei que, e eu dixen, mierda, teño 5 días para decidir, para pensar, e é unha mierda porque claro, tens que dicir, eu dende esa dixen, a partir de agora todo o mundo que veña voulle dicir, dame 3 bandas, porque así que despois a xente moita vez acaba e vai dicir, buah, tiña que ter recomendado a banda de non sei quen, e eu digo, pois ala,
Sufrido que Estas son sufrí eu. estas son as miñas, pero se te falo das bandas que un pouco rodean a Ollo Lóstrego e son un pouco definitorias, e así a xente se pode facer unha idea a que sonamos, eu diría de Avalina, te diría de Pineapple Thief, e te diría Agent Fresco. Agent Fresco. Son tres bandas que as que nos Marcan un identificamos sobre pouquiño. tocar. Sí. Pero as outras son miñas, estas son de Ollo Lóstrego. Pois aí quedan esas recomendacións que estou tentando facer, como sempre digo, unha lista con todo o que me ide recomendando as bandas, que cando acaba a tempada vou a publicar, pois a quen lle interesa. Hai bandas que se repiten, outras que non. Estou seleccionando 2, 3 cancións por banda. A lista, lóxicamente, vai quedar ultra extensa, pero bueno, me parece como me apetecía facer como unha análisis un pouco de todos os que vides por aquí, un pouco tamén para descubrir bandas. Entón, cando acabe esta tempada, sairá a luz a lista completa e aí quedará estas recomendacións que acabas de facer. E vamos agora con esta análise psicolóxica. Vale, estas tamén son preguntas que fago a todo o mundo. Como sempre digo, eu quería un pouco copiarme de Broncano, non? Ter as miñas preguntas típicas. Que pasa? Que claro, preguntarvos por cartos, o que falábamos, Estamos jodidos. é como, ostras, que lle pregunta esta xente, a máis, sobre todo cando Pasa palabra. vides de sacar Pasa un disco palabra. e demais, e eso xa supón unha inversión, é como, non pregunto. E a outra tampouco, non tanto porque igual está desafundidos vos, senón porque igual me dicides, no, unha relación no último mes, e eu digo, mierda, estou peor do que pensaba. E esa para non afundirme a min. Entón, unha para non afundirme Claro. vos, outra para non afundirme eu. Entón digo, pois esa non as pregunto. Entón, Non as pregunto. eu dixen, que fago? Pois unha análise psicolóxica. Entón, contratei estudios. Eu paguei a universidades, paguei a Universidade de Ribadumia, a Universidade de Mos, a Universidade das Xías Cíes e outras tantas universidades, a de Betanzos tamén, para que me fixeran un estudio e me dixesen cales son as respostas correctas. Así que, Vale. son preguntas culinarias, de gustos culinarios, Bueno. e según a Aí... resposta eres psicópata ou non. E neste caso, como estás ti representando a banda, o resultado, aquí non hai dúbida, se ti eres psicópata, a banda son psicópatas. É o que hai. Sí, claro. E se non é psicópata, pois 100% de efectividade. é o que hai, é así, é como funciona isto. Así que, primeira pregunta. Poñémonos nunha hora da cena. Queres cenar? E na casa únicamente tes cereales con leite. Vale? Pero tes outra opción. Podes salir á calle, a un bar ou restaurante onde fagan a túa comida favorita, pero con varios condicionantes. Que tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, ir, coller a comida e volver para comela na casa, baixo unha chuvia torrencial, que certo que aos galegos pois tampouco nos importa moito, non pasa nada. Este ano, aparte, estamos servidos. E despois, que o sitio onde vas a facela é a túa comida favorita, pero nese momento as condicións higiénicas son un pouco cuestionables. Que decides entre unha cousa e outra? Buah. Te diría que ir a mercar fora a comida. Pero esa non é válida. Ten que ser ou... Prefiero ir ao restaurante. ir ao restaurante. Ir ao restaurante, sí. Colleres esa opción? Sí. Why not? Vale. Sí, é que os cereais e o leite... Sí, pero xa fai moitos anos que non tomo. Entón... Vale. Non. A resposta está aí, xa está. Vale, siguiente. Despois digo os resultados. Siguiente. Tomas unhas pizzas para cenar. Sobran uns cachiños e sales de festa. Vas a un concerto, tomas aí despois unhas copiñas ou non. Cada un decide tomar bebidas espirituosas ou non. E volves de madrugada ou a primeira hora da mañán, según como fose a noite, á casa. E claro, sobre todo se un bebeu bebidas espirituosas, pois volve con un pouco de fame, un pouquiño de... Hai que asentar o estómago. Entón, hai esa pizza que sobrou da noite anterior. Primeira pregunta deste bloque. Contemplas comer esa pizza nese momento, sí ou non? Home, claro. Vale. E como a comes? Fría ou a quentas? Fría. Sen dúbida. Fría. Pero, bueno, hombre, así como é certo que teño feito algunha noite de festa solomillo de porco con cebolla caramelizada ás 5 da mañá. Oye, creo que teño que volver...
A pizza fría. Creo que A pizza fría. teño que volver contigo un día de festa, porque a mí eso de solo millón con cebolla caramelizada... Agora xa non te aguantaría nada. Agora ás 12 estou na cama, xa. Bueno, sempre te con día, non te preocupes. O sea, yo por Se solomillo estira, fago se para que estira. quedes. Vale, o sea, sería pizza fría. Vale, perfecto. Pizza fría. Vale, siguiente y último bloque de estas preguntas. Tortilla de patacas, ¿con cebola o sin cebola? Son un psicópata. Sen cebola. No, non ten por A qué. miña muller lle gusta con cebola, entón en casa se toma con cebola, pero O a sea, mí me pero gusta ti sen cebola. podrías comerla con cebola. O sea, comes con cebola, Sí. non tes problema. A mí moi mal ten que estar a comida para que eu non a coma. Vale, Moi mal. vale. Pero Pois, sí, tortilla con ou sen cebola. Preferiblemente, se elixo eu, sen cebola, pero con cebola tamén está boa. vale. E moi feita ou estilo Betanzos? Intermedio. Inter- Betanzos demasiado e moi feita non. Un punto Entón intermedio. é un punto intermedio. Que este un pouco jugosita polo medio, jugosita. Vale, pois, analizadas as túas respostas, teño que dicirte que eres un 25% psicópata. Bueno, non está mal. Por Hai qué? que ter un pouco de O psicopatía. 5% da tortilla, que sí que é certo que contémplase que sexa válido o punto intermedio, pero Sí. o Betanzos mola máis, pero bueno, hai un 5% aí no punto intermedio de psicopatía, entón esa puntuación mínima, e outro 20% é por non contemplar como válido un cereais con leite que son a mellor cena que un pode comer. É que non teño cereais na casa, xa. Ese é o tema, que non teño cereais na casa. Xa, pero aquí hai que estar orgulloso de ser psicópata. Non justifiques. Eres Sí, ou eres? non lo justifico. Non tomo cereais dende fai anos. Pois xa está, Entón, non pasa nada, xa está. É un 25%. Mano de pedra había alguén que era un 65%, así que ah, así que non vas mal, non vas mal, non vas mal. bueno. Mira, había Mano de Piedra, de feito. El tocaba antes unha banda que se chamaba Chupa Escupa, de Stoner. Cantaba o meu primo nesa banda. E Mano, o guitarrista de Mano de... Bueno, o antigo guitarrista de Mano de Piedra, que agora xa non está, que agora toca en Luciférnaga, dicía de Atlantic Valley, a nosa banda anterior, que éramos os ciudadanos do rock. Éramos os ciudadanos do rock. Hostia. nunca lle quixen preguntar por que nos dicía iso. A que se refería, se que non nos mollábamos, nin eran, sabes, non nos veamos na caña, nin na... Pero os ciudadanos do rock nos chamaba. Estaba aí. Sí, Pois non sei por qué, teño que preguntarlle un día por que era eso. pois agora sodes os psicópatas. Xa está, lo siento. Sí. Non pasa nada, oye, non Como importa. acabemos como ciudadanos, imos mal. Imos Sí, mal. tal cual, sí. Imos mal. No, esperemos que non, esperemos Sí. que o vosso resultado sexa mellor. Sí. Pois, Noel, tío, non te quero roubar moito máis tempo, que xa te roubei Nada, un bo anaco. nada. Non te preocupes. Quedamos con eses concertos aí 23 e día 1, con ese disco que xa está no mercado para que a xente poida escoitar ou adquirir nese concertos ou comprarlo digitalmente en Bandcamp se queren, ese merchan que tedes aí para apoiar. Por a miña parte, deixarvos o convite, unha por coñecer a orixe do nome e outra para cando comecedes esa xira despois do verán, se queredes vir por aquí para presentar cando teñes así xa unhas cuantas datas, pois esta é a vosa casa para facelo tamén. E así coñeces ao resto da banda. E así que nesa teñen que vir eles, non hai, buscamos da Exacto. maneira que sexa, pero Eu fora, pero que aquí veñen podes eles, vir que tamén, veñen pero eles. vas a estar aí sen falar, que vas a estar castigado. Calado. Como o baixista que son. Aí sí que vas a ser baixista de verdad. Claro. Aí sí que vas a ser baixista de verdad. Pero nada, tío, espero Moi de verdad ben. que estiveses Bueno, Daniel, cómodo, que fose unha boa charla. Sempre un me placer. despido eu cunha frase, pero deixote uns segundiños, uns minutiños para que digas o que queres, para que convenzcas a xente de que escoite o vosso traballo, vai aos vosos concertos, ou queras vender, se tes un Opel Corsa que vender, pois tamén que aproveites. No, pero nada, pois somos o Lóstrego, danos unha oportunidade, dedicarlle aí un ratiño a escoitarnos, se vos gustamos ben, se non vos gustamos ben tamén, pero intentade disfrutar o que propoñemos e apoiade as bandas que teñades cerca, sexan de folk, de pop, de rock, de indie, o que queirades. Dadelle amor á cultura que sen ela non vivimos. Pois como di Noel, veme moi guai a túa despedida, porque eu sempre digo que a vida sen música, lóxicamente, se pode vivir, porque o corpo o que máis pide é auga e nutrientes, é a base da vida do corpo, pero cando se dá conta que non ten música ao seu redor,
pois un é un pouco máis desgraciado, así que xente, vémonos na próxima conversa, que van vir cousas moi guapiñas neste final de tempada. Hai unha que pechei hoxe, que me foi moita ilusión, dunha banda que vai sacar agora un disco recopilatorio de moitos anos que levan no mercado, outros proxectos que veñen moi emerxentes tamén para presentar aquí cousiñas, así que estad atentos, pero, xente, sobre todo, onde nos vamos a ver é onde haxa música, e sobre todo música en directo, porque é onde merece a pena estar. Vémonos na seguinte, xente. Chao, chao. Tardiño.